Depois empezan a cantar uns, empezan a cantar os outros, e aí, pois, xa nos mezclamos todo. Pois, ao final, xa nos mezclamos todos e xa cantamos todos, hasta canto o jefe. Eu antes tocaba aquí en este chollo. O que pasa é que, bueno, a vía discográfica ahora xa non me permite. Pero de vez en cando escapo e veña toco naquela mesa, en riba da mesa. En riba da mesa? Sí. Eu son acordeonista. La enseñó el primer año con las conchas. Sí, ela canta riaxera. Venga, atrévete aí. No Furancho encontras o que non encontras todos os días. Ves a encontrar precisamente pasar un par de horas agradable, olvidarte dos estrés que tes na calle diariamente, co traballo, que si as broncas, que si non sei que si non sei canto. Nos encanta o entorno, para mí, vamos, porque de furanchos como estos hai poucos. É dicir, que sean típicos en as ensebres, co viñedo, cas viñas, o ambiente, que é un ambiente extraordinario. En fin, para min, ademais, é unha tradición que temos no pueblo de moitísimos masos, polo cal non o podemos perder. Viaxamos agora ata Sanxenxo para visitar o loureiro o Miniño, onde Miniño, o seu propietario, tamén xogou un papel fundamental á hora de manter vivos e en regra os furanchos desta zona. Vamos ver, os furanchos levan de existencia como mínimo, temos documentación na Federación, levan como mínimo 300 anos funcionando. Depois hubo unha época en que se quedaron, que como que desaparecían. Pero sempre foi quedando alguna. A parte do Morro de Redondela, todo por alán, seguiran máis coa tradición. A parte aquí morreu un poquinho. Cando ti tiñes un barril de viño, hai moitos anos, hai tantos anos, que como están os papeleos, tiñes un barril de viño. Entón, ti ibas a billar o barril de viño, para beber veña. Bueno, a billar, por se a gente que habitual notas de viño, buscaba de viño. Entonces, viñache. E cando viñan o ramo colgado na porta do loureiro, que ia dicir? Este ten o barril xa aberto, vamos a lá. Ese era o loureiro. Os furanchos son agricultores que tiñan viñedos. Que daquela se plantaba viñedo, viña. A xente de antes vivía máis viño. A xente de agora bebe máis outros produtos. Entonces, empezouse a beber menos viño. A xente anda foi morrendo, menos viño, pero as plantacións siguen aí. A nós danos pena ver os campos as silvas sin producir. Entón, aqueles viños que fomos tendo, aqueles deito de plantación que fomos tendo dos antepasados, fomos cuidando e replantando. Entón, a mí sobra-me cantidad de viño. Entón, en primeiro, de facer o furancho, tiñamos o viño, andamos con epa, e facíamos dábamos os gallos nas caralladas aquí, compañeiros, e veña viño, como vis para San Juan, como así, veña. Pero empezou a entrar o tema do furancho. Empezou a entrar o tema aquí do furancho, que o señor aí en Arra, había a festa de Arra, que abriu en 15 días, oye, que temos en conta? E se facemos isto? Oi, pois sí, é unha boa idea. E empezamos a vender o viño aquí a Granel. E claro, empezamos a apañar algo. Entón foi cando a hostelería empezou o problema coa xunta para tratar de cerrarnos a porta a todos. Entón, bueno, pues é un cachondeo, por que lle facemos ao viño? Se nun bar non podemos vender sin etiqueta, non podemos venderlo, que facemos ao viño? Empezamos agora, fixemos unha asociación rapidamente e fomos a falar cor de Redondela, empezamos esa lucha continua, empezamos cos políticos, empezamos a que había que regularizalos, como están. Negociamos o decreto, pero nos apretara moito, un decreto único que negociamos foi que nos daban unhas tapitas en frío, conservas, chourizo, queso, 4 tapas en frío. E bueno, non hubo outro remedio, hubo que aceptalo, antes de nada, pois, vale. Nós o que queríamos era vender o noso viño, que non queríamos negocio, e acompañando o viño algo para que poder beber, acompañando e algo da casa, porque na casa tiñamos algo de todo. Queríamos comprar un chourizo asado, calquera cousa, queríamos a casa, pero en Quente non le deixaban facer nada. Estábamos a pasearnos un poquillo, e tiraba outro decreto, facendo un decreto novo, explicámosle por qué, como antes, xa con eso. Entón, aceptaron. Entón, o decreto, nos entramos nestas tapas por unha ordenanza que hai da Comunidade Europea, que podemos entrar aí, neste tema tapas. E, bueno, ao fin de tanto negociar coa hostelería, cos políticos e con todo, conseguimos, penso para min, particularmente para min, que temos, creo que nos chega. As tapas que temos, moi a comunidade dice, pois, non, creo que nos chega. Non podemos facerlle competencia a hostelería, nunca, porque a hostelería paga os seus impuestos moito máis que nós, non podemos ser hosteleros. Temos moita clientela habitual e pois temos algúns novos que sempre van vindo. Esa clientela habitual a veces trae a outros, trae a outra xente. O boca a boca funciona moito, moito. Si faz ben a cousa, pois funciona. Aquí na cociña sobre as 11 da mañá, 11:30, máis ou menos. Si por encarga, é máis a xente que ven tamén, vai pedindo a medida que vai chegando.
den a acompañar o viño. Claro, o viño ten que comer algo, senón o viño solo, sin comer nada, a verdad que non entra. Bueno, e a veces tamén ven, así a comer con tortillas ou con huevos ou con richada ou zorda, e se comen. Xa temos unha idea do que podemos comer neste furancho. É hora de que mi niño nos conte que podemos beber. Nos, o que estamos traballando é o viño albariño e o folla redonda, que aquí chamamos tinto barrantes, fomos tinto barrantes. En produción, pois, estamos nos 3.000 litros, entre pois, outros sobre 3.000 e pico de litros. Todo o que pasa é que agora, como dice outro, pouco sabe beber, moita cosa xa. Bueno, eu creo que a xente aquí na nosa zona ven máis ben polo albariño. Hai sempre algún cliente de Barrantes, pero a xente ven buscando albariño, porque estamos nunha zona moi privilegiada que temos, por suerte, que un dos mellores da zona de albariño de Posecieto Salnés, e a famosa puebliño que está aquí ao lado, que é a Carabuxeira, e Bordóns. Son viños que podemos estar falando que a altura do mes de enero, febreiro, temos unha acidez, pois, a veces inferior a 5,5. Mentes que un albariño calquera de bodega pois está salindo son os 6, 5,8, 6. Pois aquí xa temos acidez de menos. Eso fai unha calidad impresionante. Nos chegamos co viño moi elegido, Aí que se escolla unha uva mirrada, que se lle saca todo. Moi elegido. Se remaja, deixamos o albariño, deixámoslo macerar 24 horas e pasamos a prensa xa e o barril. Ese como facemos, o tinto barrante, sí, deixámoslo ferver 3 ou 4 días. Pero o albariño non. Entonces aquí hai barriles de madeira que che sacan un paladar, hai un de acero que che saca outro, que son barriles pequenos, non somos cubas grandes, e entonces aí hai unha pequeniña diferencia dun viño a outro. Me pasou unha anécdota, se vos la podo dicir, unha anécdota con unha señora de Cambados, unha señora xa de edad que tería 70 anos tranquilamente, e chegou con outro matrimonio de 60 e pico, moi amigo da casa. Entonces chegaron e dice, meniña, trae viña que queres probar o viño. Empezou a probar dunha cubiña, pequenas, unha cuba, e tal. E aos finais creo que lle servía tres muestras. E ainda quería máis. E dixo, oye, que non son fraconcres aquí, Has de trabajo máis. E eu dixo, bueno, pues como facer con este? Pues veña. Bueno, vou traer o último, veña. Marchei o tema, marchei a unha cuba, saquei un poquinho, de outro poquinho, mezclei, fixen unha mezcla. O meu resultado foi cando cheguei, cando entro para dentro, sacou a bodeja dentro do francho, e, a ver, este último non hai máis tal. E botei na mesa. O señor, ainda pasou, pois está boa tal. Pero esa señora que tiña 70 e pico de anos, empezou a probar, e dali un pouco, que estaba saindo a marxente, me dice, oye, beca, que? Oye, que nos quedas colla de tontos. E eu dixe, pero como de tonto? Oye, perdona a palabra, pero non, isto de broma cuestión porque eu conozco, isto non conozco, pero no, mira, para. Mira, truxaste mezclado, tal cuba, e estou indeciso de outra. Pero tal cuba, truxaste a mezclada porque xo seguro eu. Eu quedei asombrado, era verdade que me había dito, era santa verdade. Depois ela me dixo que sí, que fora su muller, que estuera encambado na festa do albariño, tal, pero quedei asombrado. Hai xente que parecemos que non entende viños e entende moito de viños. Hai quen entende moito de viños e ten moito mérito, porque entre as 5 denominacións de orixe que temos en Galicia, as indicacións xeográficas dos viños da terra, a variedade de uvas autóctonas e a cantidade de bodegas e colleiteiros da nosa comunidade, ser un bo entendido de viños exixe pipotes e pipotes de coñecemento. Por sorte, pros menos expertos sempre queda o recurso de pedir o viño da casa, que como en Galicia todo da casa é bo, malo será non acertar. Dos furechos verdadeiros a campaña se acordou, eso se acordou con todo, cando se fixo o decreto, está no decreto, chamado, se acordou que abriríamos 1 de diciembre ao 30 de junio, último día. Bueno, depois se acordou a la tanto luchar que entraría julio, a finales de julio, con permisos especiales, porque hai xente en certas zonas con mellor o viño e dá clareado polo problema que teño, o sea, non dá clareado, non está o viño para beber, pero entón teñen que ter un papeliño dun enólogo ou a outra xente que tamén se lle dá que fan os furanchos a aire libre, como en Redondela, e entonces, como fan a aire libre de inverno, non poden abrir, porque chove e non teñen como montar. Porque o furancho pode ser aire libre sobre as maceiras, pode ser un garaje, pode ser a bodeja. Entón, esa xente se pide por último momento de todo, incluso expón notamento, de que, mira, temos que facelo tipo chegando ao verán, porque senón non temos maneira de traballar. Pero temos esa trayectoria. Nesa trayectoria non pode ser máis que 3 meses máximo. Que a mitad do viño nos queda na bodeja sin vender, pero bueno, polo menos sacas algo, estás cos compañeiros, que este non é negocio, e pásalo ben. O viño, bueno, o que estamos nós os maiores, os rapaces están con refrescos, pero moi ben, moi fresco, un blanco moi bo. Eu tamén polo blanco, decánteme tamén polo blanco.
A mí gustamos máis o tinto que o blanco. Podes tomar unha copiña máis, o tío, a mariña ten 8 gramos. E despois con media copa xa che chega, onde vas con media copa? O bebes agua ou estás jodido? Se comes así, é o terceiro plato xa, se comes así, podes darte al mariño sin problema. Ah, eso sí, eso sí. Sempre que vayas andando por aí e non tropeces contra nada. Isto non é o furancho. O furancho como cando traballamos á noite, sí. Por eso podemos a mediodía. Porque, vamos a ver, isto é unha cousa especial que estamos facendo o Club de Fútbol a seca.